Esta é a sauna do Castro de Castelón de Castañoso, na Fonsagrada. Nas prospeccións arqueolóxicas acometidas neste xacemento foi echada unha antesala duns nove metros con canalización hidráulica. Aquí o que descubrimos un poquinho a, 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 sauna, que é un edificio público, moi interesante porque é un edificio moi amplio e moi ben conservado, un dos millores conservados no noroeste. Trátase dun asentamento indíxena con orixe nas explotacións auríferas da época romana, atopase entre o río das Cobas e o rego do Val, na ruta fluvial do Ouro. A datacións que temos e os elementos que temos entre o ano 50 a.C. de Cristo e o ano 50 d.C. de Cristo, eh, vemos que é un xacemento de carácter indígena clarísimamente. As características constructivas das vivendas son outra das singularidades do poboado. Pois pues vemos que é un que non é moi amplio, que a mellor non alberga nin máis de 25 unidades familiares. Tenen 4 metros de altura os paramentos, co cual nos dá moitos datos a nivel das de, de as características deste tipo de vivendas. Esta segunda intervención do Castro rematou co financiamento da Deputación son 43 mil euros e, bueno, a verdade que queda moito por facer, pero, bueno, pouco a pouco creo que se pode poñer en valor este, estes monumentos, que non son monumentos, pero que sí que son, eh, da, dan un pouco a idea de como vivía a xente, pois, pues, hai dos mil anos, que, que tamén é importante, pois, pues, eh, conocer a nosa historia. É un elemento importante turísticamente e que pode contribuir a dinamizar, pois, pues, a economía de, dos concellos. O Castro é un dos enclaves da ruta de sendeirismo de Castañoso, co Concello da Fonsagrada potenciará agora o seu redor de manera que podamos ter a maior número de visitas posibles que tean clavado precisamente dentro da ruta, con paneles explicativos, etc. De manera que todos aqueles que visiten a Fonsagrada vexan eh, en que situación pode haber un castro, pode haber, eh, puido haber, fai tantísimos anos, pues, un asentamento da población. A cerámica, fíbulas e moedas, correselo da lesión romana descubertas nas excavacións, serán expostas no Museo Etnográfico da Fonsagrada.